Os tesouros humanos vivos son individuos ou grupos que posúen en sumo grao as habilidades e técnicas necesarias para crear, producir e reproducir determinados elementos do patrimonio cultural inmaterial, sendo testemuñas das tradicións culturais vivas no seu territorio. En xeral, podemos considerar que estas persoas portadoras son as mantedoras e transmisoras das diversas expresións do patrimonio inmaterial. Coñezamos algún destes tesouros vivos. Chámome Camilo Ribeiro Alonso, nací o 35. Teño agora 83 anos. Isalina Fernández, nací en 1943. José Manuel Camiña García. Nacín o 17 de setembro do 49. Eu chamo-me Maria da Conceição Gonçalves, nasci em 1949. Joaquim Matos Fernandes Barreiros, chamo o meu nome. Eu nasci no ano de 1919. Eu chamo-me José Pereira, nasci em 1944. José Ramón Rocha Sánchez. A fecha de nacimiento, 22/5/45. Então eu chamo-me Glória de Jesus da Cunha Cancela Fernandes, nasci em 1947. Clementina Ozores, bueno, nacín aquí un 16 de diciembre do ano 29. As Treboadas son agrupacións musicais só presentes na bisbarra do Baixo Miño e no norte de Portugal, onde se chaman cespereiras. Podemos considerar unha evolución o feito de que ao grupo de gaitas tradicionais que tiñan gaita, tambor e un ou dous bombos, se lle foron incorporando ao longo do século XIX máis destes grandes instrumentos, como os chamados bombos de mallada, até constituír o que se coñece hoxe en día como unha treboada, que está composta maiormente por estes instrumentos cos seus toques propios. O de meu pai no campo. Eu era rapaz pequeno, pois eu tuve un pouco pouca escuela, home, porque eu aos 9 anos xa iba con ela a labrar. Hai unha extensión de terra aí que dá no río Miño aí abaixo, que son para aí, non sei, uns 10 ou 15 mil metros de terra. Eu fui do meu pai, levantábamos ás 4 da mañán, para darlle comer aos bois e dar o seu pensiño. Tiñamos os bois que era maravilla, estaban esclaviños pobres, tamén había pouco comer. Entón, a rompido o día, chamaba por min, xa rompido o día estábamos no campo. Ahora vamos, a axudarlle, claro. Collía o carro, estío arado enriba, collía o carro, ahora iban os bois iban solos pa finca, eran os Xamos á finca, veña, o arado, e tira. E a hora de comer, a fuente viña aí, ela marchaba co cestillo na cabeza, o cesto na cabeza, a comidiña, o que se podía daquela. Sí, se probaba unha boliña de pan, foi a pan de millo foi era, cada 8 días cocía. E tiñamos xa unha garrafiña que levaba 5 litros de viño. Eu non, eu, claro, eu daquela bebía agua, pero de fuente meu pai bebía moito, eh. Chegou a ver dun golpe, unha vez, unha xerra, unha parranda de 5 litros de viño. Ora, se quedou ben. E mire, morreu aos 70 e tal anos, pero porque indo por esa carretera arriba, un día á tardiña, vi un taxista con xente para arriba, e a de mañana iba co carro diante da vaca. E ele iba atrás, era fío atrás. Eu veo o coche, enganchou por as pernas, unha pernilla se lle quedaron os huesos alí na calle. E tuvo que cortarlle dúas pernas. E morreu así, morreu. Era un proceso moi traballador, e bueno, así foi a miña vida. Despois eu empecé xa, cando empecé tal, despois fui ao servicio militar, xa vin, empecé nas arenas a pescar no río Miño, bueno, e a vida foi sempre luchando así, hasta que despois, cando xa empecé ca traboada algo, despois traballaba de albañil tamén junto ao meu hermano, tamén de peón, junto ao meu hermano era contratista, que falleceu tamén, hasta que eu pude xa estaba luchando na miña vida, tiña tractor, daba con tractor, andaba, pescaba, andaba no río, pescaba tal, e logo foi cando comprei este lugar aquí, era un lugar, unha casiña vella que había pa aquí, comprei este lugar, que son 3.300 metros, e empecé a funcionar, entre eu e cuatro amigos, fixamos esta casiña. Pois eu a pescar, xa pescaba antes de ir ao servicio militar, que fun aos 19 anos, ao servicio militar, eu era 2 anos en Cartagena. Xa pescaba eu, xa pescaba con a xerifa, co de rapaz, con meu pai, e Telmallo, xa pescaba tamén. E logo, sí, hasta ahora que complicaron tanto o xeo do río, e a partir de 65 anos non deixaban xa. Por todo ese sí, todo ese aínda andan, do 80 aínda andan no río. No, os españoles, o río é internacional, pero que manda Portugal. Portugal bota un cemento no río, botan faena. Aquí non que non ia botar pouco cemento no río, xa o queiman. E bueno, pois eu sí, logo tamén dedica un pouco ao contrabando, non moito, pero pouca cousa, porque eu non... Pois eu empecé na Trobada, quizá aos 17 anos, eu traballaba con estes tales, ben están aí. Con meu tío, que tocaba gaita, e con esas chamas todos. E toquei hasta aí ao servicio militar. Cando había unha festa, iba con eles. Eu tiña o meu bombo xa e tal, iba con eles. Unha vez vindo do servicio militar, sin sacando arena, sin pescando, e logo, e sin tocando con esta xente. Pero cando pasou xa varios anos, xa, bueno, xa, se eu estaba casado, e tal, foi cando entón tratei de facer unha trabada eu. Porque mira que se gallaba diñeiro. E aquela xente era aqueles tres ou cuatro ou cinco, non había, que era só aqueles. E había festas que querían máis xente. Entón empecé con cinco, dous bombos, unha caixa e dúas gaitas, coas dúas rapariñas. E formei a trabada, pero logo, cando me dicían, pois mira, non, fan falta 10 homes. Entón eu collía das outras taboadas que había, collía, fan falta, mira, comigo, tal. Sin ensaio niñún. Xa tiñamos aquilo de rutina, aquilo sin ensaio niñún. E bueno, empecé así, efectivamente, pois mira, hoxe estou contento que tanto este un outro toca moi ben o bombo, teño moitas festas tamén, porque están moi ben preparados. Xa pola mañá, a primeira hora, a tirar de bombas, ás 8:30 da mañá, ala, xa tiñamos que estar alí, e logo entonces, alí, veña, aquí en Forcada faiámoslo todo nun grupo. Empezamos a primeira casa, xa estaba alí sempre a primeira casa, xa estaba alí ca rosca aí preparada e as copas e tal, e empezamos aí casa en casa, que corríamos a parroquia toda casa por casa, a pedir para as casas, e veña. E daquela hasta se pedía millo, frixóns, millo, ou sea, patata, de todo, pero ahora só era a limosna de diñeiro que daba e tal. E logo, pois, en San Pedro, e logo á noite, dábamos o remate ao terminar a misa, o remate no da festa, a xente estaba toda esperando, sempre gustou moito iso a xente, os veciños. Aí todos esperando, incluso vía xente fora a escoitar a despedida dos bombos. E logo cobrábamos, se nos pagaba no momento, e veña, xa repartíamos o diñeiro, e veña. Hasta ahora que retirei xa, porque xa non, eu os meus brazos xa non daban, daba as pernas menos aínda. Antes era sempre igual, cando iba co ese xente de edad, era sempre así. Era sempre, era a mesma cousa sempre. Pero no, ahora estes teñen varias pezas, que sí, teñen varias pezas. A piel é do vello o cabra, non? Ben. Entón esta piel, para colocala aquí, xa veñen recortadas. Se é moi grande, que hubo máis pequeno, entón recórtase máis, eso non se vai. Entón, primeiro que hai que facer é coller este arillo que leva por aí, que é máis grande. Coller este arillo, ponse arriba dunha mesa a piel, ponse o arillo, e logo vaise doblando, vaise doblando así, e cunha cuchara, pa que non vaise metendo todo baixo o arillo, todo, todo. Con este metida baixo o arillo, toda ben metidiña, ben preparadiña, colle, ponse o bombo así pousado, o aro este, ponse así, e ponse este aro, métese dentro da tal que dá isto solo. Como digo, este é madeira, esta madeira. E este dentro é corcho, corcho. E logo vai forrado cuns collóns dun carneiro. Cando se mata o carneiro, métese así en verde, así de volta. Eu tuve un co pelo todo para fora, non sei se é este, logo máis ou menos. Métese aí, aprétase ben, aquí, amárrase ben con tal, unha vez secou, xa non solta máis. O xogo é calquera actividade que se fai coa mera finalidade de entreterse e divertirse e que conta cunha serie de normas que se van mudando ou adaptando ás necesidades propias de cada intre. O xogo tradicional nace no medio onde viven as persoas e está enraizado nel. Non se comprende sen o ambiente no que se desenvolve e sen entender a cultura da que procede, estando plenamente integrado no contorno. O xoguete, material sempre presente, foi transformado para ser útil na actividade lúdica. Pedras, anacos de madeira máis ou menos traballados, ervas, ósos. Todos eles materiais que se atopan doadamente e son os complementos imprescindibles para seren utilizados no xogo. O xeito de vida moderna fai que os rapaces e rapazas da nosa época descoñezan o modo de divertirse que tiñan as anteriores xeracións. Ah, os jogos era, por exemplo, era jogar, porque aquilo era bonito e era engraçado. Por que razão era engraçado? Porque havia alturas para jogar aqueles jogos. Não eram todos seguidos assim, não faziam tudo ao mesmo tempo. Por exemplo, agora era o momento de andar de arco, com aqueles arcos assim, com aquela rabiça, tal, tal. Outra vez era jogar ao pião, outra altura era jogar ao pique, que é isso como é que se diz também? A isso mas isso era mais as meninas, a aneca. Aquelas coisas que fazem a jogar a aneca, e havia todos esses divertimentos, mas cada um tinha o seu momento exato de fazer, não eram tudo junto. Jogávamos à macaca, que lhe chamavam também a neca. Jogávamos ao peão, saltávamos à corda, jogávamos à patela. Jogávamos às bolas, que era, as bolas era umas bolinhas pequeninas que a gente jogava no chão. Jogávamos à esfera, jogávamos às escondidas, ou à apanha. Esse jogo mais ou menos, assim, tudo tradicional. Nós em Cerveira jogávamos, era o jogo do botão, e jogava-se assim. O outro jogava e o que ficasse mais perto é que ganhava um botão mais pequeno. E eu até naquela altura ainda levei umas porradinhas dos meus pais, da minha mãe sobretudo, porque eu roubava-lhes os botões, tinha que roubar botões para poder jogar, e então era a nível de botões. E também jogávamos só o montaburro, que era, punhamos para aí 10 pessoas, todos assim corrilhos agachados, e depois outros vinham por cima e saltavam. E o que ganhasse ficava tudo em cima, ganhava. Quem se caísse algum perdia. O meu pai era sapateiro e eu roubava-lhe os pregos, para ir jogar ao prego. E depois, quando era o jogo das pedrinhas, andávamos à procura das pedrinhas. Quando era a neca, tínhamos um giz para marcar no chão, que era um jogo que a gente fazia no chão. E o peão também era muito bonito, jogar ao peão, porque depois aquilo era... Há um que perdia, e o que perdia tinha que deixar o peão lá no chão. E depois os outros é que jogavam para cima daquele peão até ver se lhe conseguiam partir ou fazer algum dano àquilo. Irá ou não, o lencinho vai na mão. Ele cairá ou não, o lencinho vai na mão. Ele cairá ou não, o lencinho vai na mão. Ele cairá ou não, o lencinho vai na mão. Ele cairá ou não. Porque isto é assim, hoje em dia as crianças não dão valor a nada. Hoje não dá qualquer coisa, mas não dão valor. Nós naquela altura, um peãozinho, fosse o que fosse, dávamos um valor enorme. Porquê? Porque era aquilo, não havia mais nada. E então a gente ficava satisfeito com ter, para ter-se uma coisinha que, pronto, para poder divertir-se, para se poder divertir. Hoje é telemóvel e computador. Não sei, eu acho mal. Eu acho mal. Porquê? Porque os jogos tradicionais eram muito mais bonitos do que agora. Eles agora, por exemplo, eu tinha um neto que não larga o telemóvel. Passa os dias assim. A corda é um de cada lado, depois vem, eles começam a balançá-la e depois a gente salta para saltar ali, ou perder, pronto, é outra que entra. Mas quando éramos muitas, chegávamos a entrar 2 e 3. E 4 e 5. E 4 e 5. Basta 5. Agora vamos jogar ao arco. Isto é a forma, isto é o arco. O río Miño sempre foi un punto de confluencias das culturas e dos saberes en ambas beiras. O río para Goián foi medio de vida, okay? Medio de vida durante os anos de crisis. Nós, quando éramos mais pequenos, íamos para a beira do rio, onde tivesse assim areia, uma espécie de praia, sabe? Passámos ali no verão, passámos ali o dia todo e depois vinhamos à noite. Meu pai, de pequeno tamén foi ao río, porque meu abuelo tamén era pescador. Mas naquela altura as pessoas, mesmo pessoas assim, que não, amadores, iam ali para o rio e punham-se ali a pescar aquele peixe mais miúdo, não é? Que não, e era assim que a pessoa passava aí o tempo e E pronto, e ainda trazia algum peixinho para casa para comerem às vezes, porque era um alimento que já não o compravam. Eu empecé por pescar primeiro pescaba anguías, e logo pois fun patrón e tiña a medias unha gamela con este amigo e íbamos pescar. A muller del, a máis eu, nunha gamela e ele na gamela dele. Ele era o que nos botaba as redes e anclábanos no medio do río e quedábamos alí a esperar a que empezase a subir a marea, horas alí, a Chicha máis eu a esperar, mentres rezábamos o rosario, eh? Rezamos moitos rosarios a esperar a que crecese a marea, tiñas que estar horas alí no río de noite, eh? E algunhas veces a chover. O río, porque eu creo que máis que nada son as aguas contaminadas. Iso aquí ao río, <clears throat> se collen acá un calquera botar e tal, xa o queima. En cambio aí as depuradoras xa ao momento vai todo ao río. No. Aí sabes co embalse, se hai lodo, se hai falando mal merda, iso queda todo aí, despois acumula aí e cando lle abren, esa borralla por baixo ven todo pa o río. Eu acórdome de rapaz pequeno que estaba a firga daquela autorizado, eh? E mirabas o fondo a 10 metros ou 12 de fundura, e agora un metro e pico xa a carretera, xa non mira máis o fondo. E diferencias do caudal, pero metros e pico. Nunha hora, eh? Nunha hora súbeche 4 ou 5 metros e cando vas dalí a 2 horas está seco redondo outra vez. E entón a rede non pesca no seu punto. Por culpa das variacións dese caudal, que non sabemos cando van a ser nin como van a ser, neste caso, pois eu buscando en internet, bueno, atopei neste caso un sitio donde se atopa o nivel actual por horas que leva o río, neste caso o nivel máis cercano é o de Salvaterra, en función das aberturas comportas do embalse de Frieira. E con iso consigo saber se está baixando o río, se está subindo, se esta noite subiu moito o caudal do río, pois seguramente a rede teña lampreas. Fora ao río baixo collía sempre lampreas, agora se o río vai baixo, olvida, colles unha lamprea lá de Pascuas en Flores, verdad, Camiña? Acórdame as carbareras, as truitas, eh? As carbareras, a hasta aquí pola agua, de noite. E veña, tres ou cinco truitas. E ve truitas aí como uns cercos. Agora non mira usted unha truita. Non se ve unha truita. Acabou. E no río Miño, pois tamén, o sábalo hai algún pero pouco, non como daquela, lampreas aínda vai habendo, meixóns tamén moi pouca cousa, non sei, o motivo de acabar non sei cual foi. Antiguamente pescaban máis porque non existían as redes de arrastre lá abaixo, eh? Non, non quedaron eso, eles dicen pero será o peixe que ten que subir sobe, porque aquí non se pesca tamén sempre. Mais agora xa os domingos aos sábados non se pesca. E era sempre coller un peixe, por aí arriba se les pesqué, sempre coller un peixe, claro. Se aquí non hai rede ningunha, collía moito máis, ese é lógico. A nós sempre nos fastidian por todo. Non podemos coller angula, non podemos coller anguilas, nada, todo é alá abaixo, non sei que, ou así. Hai moito furtivo, eso hubo sempre e sigue habendo. O que vai cunha red ou con moseiro ao río, eso non fai mal ningún. Eso é tontos que son a marina e cuatro chivatos, pero tú vas ao mellor no Natal a ver se pillas unha lamprea. Se a pillas, pillas, se non a pillas, non a pillas, pero que che fai unha lamprea? Unha cousa legal. Nada. Houbo momentos nos que, por motivos de miseria, os lugareños tiveron que acudir a actividades delictivas. É o caso do contrabando, onde o río serviu de canle para o intercambio de mercadurías. Pode passar, às vezes passava-se mal porque isto é assim. Eles saíam direto ao rio. Mas o que se passava é que eles já, pronto, era como era o trabalho deles, eles já iam de manhã cedo lá para a beira do rio para verem, para controlarem ou os carabineiros do lado de lá já, ou o guarda fiscal do lado de cá. Para quando eles depois saíssem um bocadinho para outro lado, eles conseguiram passar o contrabando. De noite, o río tamén supuña o vir as mercancías, viñan sempre de noite, mercancías que escaseaban aquí, como eran a cuestión de as telas, eh. Contrabando deu moito dinheiro a gañar. O aquel que traballaba en fondo que tiña medios, porque claro, se un salía, podía salir. Unha noite ben, ou un mes, ou pero lá un día caía, e iso é tanto que ter tipo. E depois, bom, naquela altura não havia o telemóvel, mas comunicavam-se uns aos outros já para dizer, olha, é agora o momento de passar. E então é quando passava. O meu tio era guarda e quando ele nos via, ia para o outro lado, que era o irmão da minha mãe. Mas muitos foram apanhados pelos guardas. E a veces había que entrarlle, sempre había un que era veterano, e cando había os novos, o veterano encargábase de dicirlle, mira, que aquí pasa isto, se podemos sacar 5 euros de sueldo para outros 5 alí, son tal. Entón, entre eles falaban, dice, Camilo, tranquilo que non hai novedad. Entón, veña. Mas eu lembro do meu marido dizer que iam buscar o café de noite, que era o contrabando do café, eram sacos e sacos de café que eles traziam, e ele levava o matrão, ia a nadar, que era mais para aqui, para o peso, ia a nadar, punham a roupa numa trouxa, em cima da cabeça atavam com o cinto e os sapatos e eles atravessavam o rio. E quando chegasse lá vestiam-se, quando viessem para cá faziam a mesma coisa, despiam-se e depois vestiam-se cá. Non había plástico daquele tempo e cuántas veces a mercancía viña mollada. Então ia buscar às vezes algumas coisinhas ali, antigamente no tempo da guerra civil, ia buscar a tui. Ia, que eu tinha uma vagonete, mas não era para vender nem para nada, era para casa só. O río, unhas cousas viñan e outras iban, non? Moita gorra se vendiu na nosa casa, Dios mío, das gorras, o sea, iban das vascongadas para Portugal. E as zapatillas, eu creo que tamén as alpargatas tamén iban de España para Portugal. E que viña de Portugal? Café, de Portugal viña o café e o tabaco. Mas nós tivemos aqui não sei se vocês ouviram falar, o Zé Diabo. O Zé Diabo era um contrabandista aqui em Penso, que era aqui de Penso, era um dos maiores contrabandistas aqui de Penso. E era um tipo que era, até ele tinha o nome de Zé Diabo, que aquilo safava-se em tudo. Mas infelizmente veio um momento que um carabineiro matou-o no rio. Ele vinha atravessar para cá porque já tinha coisado e o carabineiro na água matou-o na água. O carabineiro matou o português, esse tal Zé Diabo na água. Aí é que foi um bocado triste porque depois, claro, houve uma certa polémica nesse sentido, porque, pronto, mataram uma pessoa sem defesa, porque estava na água, não teve, já não era tão fácil como se por acaso tivesse... Mas não, ali é verdade que aquilo foi um bocado polémico. Non, home, algo gañei, home, pero gastábase moito, porque íamos aí, cando era por non contrabando, íamos aí pa tenda dun tal Pepillo que foi da Guardia Civil, logo, o sea, botaron fora non sei por qué, e logo meteron no contrabando. E logo, cando xa iba a entrar outra vez xa sargento, e colleron aí con contrabando e logo afora. Entón, íamos para aí, e ao mellor hasta as 3 ou 4 da mañán que se iba ao río, pois nada, alí a xogar o golepe. Eso gañábamos e se perdía. Pero bueno, algo foi fendo, algo foi fendo. Así defendendo, pero aínda comprei, tuvemos tres tractores, bueno, fixen a casa, vamos tirando. Nunca se pasou fome nin nada, pero bueno. Lamentablemente, tamén aquí a emigración sacudiu con forza. Porque eles gustaban de ir, gustaban, non? Tiñan que ir á procura dunha vida mellor que aquí non tiñan, que aquí non encontraban. Eso estuvo sempre na Francia, 40 anos. Estuvo na Francia. Eu diñeiro, mandaba diñeiro, eu gastaba. Bueno. Pois el mandaba diñeiro e eu gastaba. Meu pai foi emigrado na França, esteve na Arábia, esteve na África, na construção. Tudo para a França, o que migrava era tudo para a França. Porque agarraram aquela coisa de ir para a França, todo mundo queria ir para a França. E era uma terra boa, que foi a terra boa, foi a terra que fez algo Portugal, foi a França. Aqui a maior parte está tudo na França. Há quem está no Canadá, quem está nos Estados Unidos, tudo mais, mas a maioria dos imigrantes daqui de Castro é a França. O papá marchaba para o Brasil. E de vez en cuando, bueno, viña así cada 2 anos ou así, e logo, claro, cada vez que viña un bociño máis, non? Pasaron a pé, antigamente, daqui para lá. Os primeiros começaram a ir para a França, para a Espanha. Fizeram a pé daqui à França. Eu casei-me com 17 anos e meio, fui para a França e estive lá 49 anos. Eles contavam tanta coisa. Tinham que fugir aos carabineiros, tinham que fugir aos guardas, e a maior parte deles ainda foram presos. E depois é que os foram tirar da cadeia. O padre Aníbal ainda foi tirar vários da prisão. Da espanhola, onde eles ficavam, onde eles eram apanhados. Principalmente os primeiros começaram a ir, porque depois um já levava o outro, aquilo depois já foi começando a melhorar um bocado. De Goián había moitos que emigraban ao Brasil. Uns chamaban aos outros. O meu avô, pai da minha mãe, emigrou para a Espanha com 15 anos e conseguiu progredir na vida e era capataz na companhia telefónica. Pero cando se empezou a crisis, empezaron a fallar o negocio deste dos transatlánticos tamén. E o Brasil tocoulle tamén esas épocas de crisis e entón non mandaban os diñeiros, non mandaban as mensualidades que acostumbraban a mandar. E aquí a xente vivía diso, do que lle viña do Brasil. Os coñecementos que se adquiren dos antepasados son transmitidos tamén ás novas xeracións. Empezaron, se quedaron os meus netos, no sitio meu se quedaron os dous, que enseñei aos dous a tocar, e por xa digo, isto non hai ni unha trabada das que hai por aquí, que vostede non hai que lle meta man. Levo iso desde os 6 anos tocando, era un crío, e ahora mismo teño 26, e nada, fai 3 anos, vai facer 4, collín a directiva de Treboada, xa co anterior presidente, bueno, tuvo que deixalo e foi todo por meu abuelo, hubo que porse mans á obra e nada, levamos así 4 aniños casi. Teño un salero de bombo que son a hostia, sí, moi ben, moi ben. Empecé a tocar porque iso, vimos aquí ao noso ir polas festas, cando é a festa, vamos cos bombos polas casas, pedindo e demais. E bueno, como son aquí as festas do pueblo, pois meu abuelo iba por outra pola miña casa e dicía: "Veña, rapaz, tá, oye, colle o bombo e vente con nós". E foi así, foi así, foi así, foi a máis e aquí estamos ahora mismo. Eu é unha cousa que me gustou sempre e sígueme gustando. Eu disfruto velos tocar, disfruto, bueno, moi ben, moi ben. Sí, daquela sí era o único profesor. Era mirar por maiores, aprender e así, a vella usanza. Iba con esa xente toda, porque eu era rapaz, pero gustaba esto, e pegaba moi ben, porque enseñoume moito meu tío tamén, o cesteiro ese, eu iba con eles a todos lados. Como todo, hai que ir sempre evolucionando. Antes ao mellor tiñamos 10 pezas e ahora xa temos 30 pezas. Son de outras formas, novas, son moi diferentes. El, non, o meu fillo nin de pesca, nin de caza, nin de nada. Teño dúas escopetas, están na Guardia Civil, que lle levou a su meu fillo a Guardia Civil, que non quere saber de nada. Hoxe a juventud hoxe non quere saber de ríos. Sacado este rapaz. Vivimos nunha sociedade completamente enfocada cara á industria, ás cidades e todo iso, cando realmente vivamos na cidade ou non, todos temos que comer, realmente todos temos que vivir do campo dunha maneira ou doutra. Así que, a ver, eu cada vez, pois este ano que empecé co tema da pesca, valoro máis iso, o sea, considero moito máis riqueza esta xentiña que leva anos traballando pois pa comer, pa sobrevivir, cando nós agora, bueno, neste momento facémolo como un hobby. Ahora a xuventud non quere saber do río. E as mulleres sabes que menos. Si van un domingo cando chegan alí, pois ao río, papá. E no, ah, vamos contigo. Pero aquilo de dar un paseo e tal, pero afición ninguna. Ensinei meu filho as primeiras coisas. O Quim Barreiro. A primeira coisa, as primeiras notas, a primeira... O acordeão, como era o acordeão, e depois ele é como começou a estudar, metido na música, já que eu não aprendi, metido na música. Naquele tempo era difícil, sabe? Eu creo que xa, non sei se falaremos dúas dúcias, eh? Son os viellos que quedan, pero tamén como xa non salen, tampouco xa tampouco se fala. Xa, cada vez fálase menos. Ou morrer eu e os da miña quinta, acabouse. Xa non dá tristura, eh? Dá tristura unha cosa, porque está aí e era un recuerdo, pero agora xa que se lle vai a hacer, como todas as cousas, tocoulle desaparecer, non? E hai que é unha lingua viva, non? E ten un momento de auge, ten un momento de auge e ten un momento de desaparición. E agora, pois, tocoulle morrer. Tócalle morrer, claro. A nosa treboada. Aí a do Goián estuvo en punto de desaparecer, pero bueno, foi antes. A do Torrón tamén, pero a nosa, a máis traballaba máis o Miño, desde que formei eu, foi a máis, a máis, a máis, e aínda hoxe siguen nun momento de dicir, no, acabou. De momento están marchando ben, ahora va o meu neto, está marchando ben. Es como no, a tradición sempre hai que mantela, é algo que nos a tradición, e nos encantan esas pezas antiguas, son estrondo total, e dices, aí veñen os bombos, aí está a festa. Eu chorar nunca chorei porque era a verdad que fun dura. Eu non chorei. Sabes por que? Sabes que moitas veces porque choraba? Porque me batía miña irmán. Como falase unha palabra en gallego, miña irmán dábame unha morrada tan grande na boca que me faía calar. E eu nada máis cerrar a porta xa falaba gallego, claro, e dicía, caliña, cállate que te van a ouvir os de Porriño, porque os de Porriño logo, os de Porriño pensaban que eran máis que nós. Sí, porque Porriño xa era máis ciudad. Unha parte de ainda se vive da imigração. A maior parte das, mesmo das senhoras que são viúvas hoje em dia, vivem das reformas francesas. Daquela máis as lampreas iban regaladas, as lampreas a 2 pesetas e a 5 pesetas, bo. Podía comela os pobres porque non era tan cara como agora. Pa negocio, aquí no, a lamprea non nos dá negocio, dános traballo. Unha noite ao mellor 100 kilos de anguila daquela, e aquel día foi un tractor, logo foi o tractor a buscar o anguila ao río. Que era que non fartura. Comían rajaliñas, comían... A gente antes era muito melhor que agora. Por quê? Porque estava mais, era mais gente, era mais unida, ajudava mais, era muito mais comunicativa que agora. Não sei, acho que foi de haver assim um bocado mais de dinheiro ou assim outras coisas que mudou assim um bocado o equilíbrio das pessoas. Penso eu, não sei. O meu pai sempre disse que os filhos dele haviam de ter uma enxada mais leve que a dele. Já não é o que era, tá? Eu início até falava. Sim. O acordeão, quando era novo, até falava. Tinha outras, a juventude, agora a minha idade já não é, não, já não tenho.